Escasos e decepcionantes, así cualificou o BNG do Barbanza os orzamentos autonómicos da Xunta para 2021 pola súa escasa capacidade inversora na comarca. Botan en falta partidas específicas para Boiro que non aparece recollido de xeito concreto en ningún apartado. No eido sociosanitario demandan investimentos para a mellora do Centro de Saúde da Pobra e dos consultorios periféricos do Barbanza, así como a creación dunha nova planta de hospitalización no Hospital Comarcal. Tamén demandan a creación dunha escola infantil na Pobra, a posta en marcha do Centro de Día de Rianxo ou a creación dunha residencia da terceira idade en Ribeira. Non vemos absolutamente un só euro, insisto, vamos no tema social, para o Centro de Día de Rianxo, un local, o Pazo de Rianxiño, que mercou o Concello no seu día despois dunha presión social importantísima e que a día de hoxe a Xunta do Partido Popular sigue sen atender. Unha demanda que consideramos absolutamente lóxica e, ademais, de necesidade non só para o Concello de Rianxo, senón para toda a comarca. Tampouco vemos, por exemplo, unha demanda bella tamén do Concello de Ribeira en concreto, pero de toda a comarca, non vemos tampouco que se adique, que se destine nada a construción ou a rehabilitación, como propuxo o BNG, de algún edificio, neste caso propoñíamos un edificio en Palmeira, para unha residencia de maiores. Consideran tamén necesario habilitar unha liña de axudas para o sector marisqueiro, un dos máis afectados pola COVID. En un momento onde o sector do mar leva, efectivamente, foi declarado sector esencial e, polo tanto, tivo que estar aí, pero que está a hostelería cerrada, hai pouca demanda. Non se sabe como vai vir o Nadal con todas as restriccións que se están impoñendo, polo tanto, é un sector que está padecendo especialmente as consecuencias da pandemia. Vemos que non hai axudas para este sector. En materia de infraestructuras, o BNG demanda que se inclúa unha partida para realizar un estudo de viabilidade para unha conexión ferroviaria na comarca, así como a que se siga a traballar na dotación de chan empresarial. As asambleas locais xa traballan nas propostas para elaborar un paquete de emendas a nivel comarcal.